Que vos parece se hoxe coñecemos máis os nosos compañeiros a través das cores? Xa sei que che parece boa idea, pero non me digas que non che parece tamén boa idea darlle a suscribir antes de seguir este vídeo. Dalle. Veña, estou esperando. Perfecto, pois agora que xa estamos en paz, eu douche un material grazas á túa suscripción. Trátase dun documento no que na parte superior xa temos o nome de todas as cores ou das cores principais que imos a utilizar ao longo da conversa. E a conversa está formada xa por preguntas creadas ás que pretendemos que o noso alumnado responda co nome dunha das cores que vimos anteriormente. Desa forma estarán falando de detalles un pouquiño máis personais donde as cores en realidade son as protagonistas. Este material está destinado tanto a adultos como a menores. Os menores evidentemente teñen que saber ler, polo menos, e os adultos, aínda que sexan estranxeiros e queiran aprender o galego, solo neste caso, cando partimos de linguas moi próximas á nosa, calquera das da rama latina, aínda que non posúan xa todo o coñecemento para poder expresar estas preguntas, sí que posúen por natureza e por similitude coa nosa lingua a capacidade de comprendelas. Polo tanto, é simplemente, aínda que o nivel sexa un pouquiño alto, pode ser unha actividade apta tamén para principiantes. Convidámosvos a usar este material que, como sabedes, deixamos sempre abaixo na caixa de descripción o link que vos leva ao documento de descarga gratuita.